A sesión constitutiva da 12ª legislatura no Parlamento de Galicia comezou co Vilagarcían Raúl Santamaría formando parte da mesa de idade. O popular con 25 anos e o deputado máis mozo dos 75 que compoñen a renovada Cámara do Hórreo. Convoca as eleccións ao Parlamento de Galicia que terán lugar o 18 de febreiro de 2024. Artigo 3. En aplicación El foi o encargado de dar lectura á convocatoria de eleccións do pasado 18 de febreiro e o nome dos deputados electos. A continuación tivo lugar a elección da Mesa do Parlamento. Incorpórase ela como secretaria a ato de agora conselleira de Infraestructuras da Xunta, Etel Vázquez, a socialista Patricia Iglesias e a nova vicesecretaria, logo de que o BNG lle cedese o PSDG un posto na mesa que lle correspondía aos nacionalistas polos seus resultados electorais. E proclámanse doña Etel Vázquez Mourelle como secretaria, vicesecretaria, doña Patricia Iglesias Rey. O resto do órgano reitor da Cámara Galega queda como estaba. A cambadesa Monse Prado mantense como vicepresidenta segunda polo BNG, mentres que como vicepresidenta primeira repite a popular Elena Candia. O ourensán Miguel Santalices do PP repite como presidente, cargo que ocupa dende 2016. Eu considero xa o Parlamento a miña segunda casa. Esta é a miña 8ª legislatura e, polo tanto, reafírmome naquelo que dixen na miña primeira toma de posesión. O meu cariño hacia esta institución. Nesta sesión constitutiva tamén tomaron posesión do seu escano os deputados e deputadas saídos das pasadas eleccións. A maioría dos 40 deputados do PPDG optaron por xurar o seu cargo, mentres que os 9 do PSDG e os 25 do BNG prometérono. Como xa é tradición, os do Bloque tomaron posesión con exemplares do Sempre en Galiza de Castelao e un carabel, e usando unha fórmula de promesa propia. Prometo por imperativo legal e comprométome a defender os dereitos nacionais e sociais do pobo galego. Ademais das tres forzas principais, o Parlamento de Galicia contará nesta legislatura con un grupo mixto composto só polo único deputado de Democracia Ourensana. O arranque da legislatura despexou tamén o primeiro cambio no executivo de Alfonso Rueda coa saída da xa secretaria da Mesa do Parlamento, Etel Vázquez. A toma de posesión do presidente da Xunta será a comezos de abril e polo de agora non hai máis pistas sobre a continuidade ou saída do resto de conselleiros que acompañaron a Rueda na súa primeira etapa á fronte da Xunta dende maio de 2022. Nothing